A poucas semanas, os astrónomos prevían que 3/Atlas, noso terceiro visitante interestelar registrado, pasaría discretamente perto de Marte. No entanto, o impensável ocorreu. En apenas 48 horas, ese corpo celeste explodió en actividade, brilando 6 veces máis do que cualquier modelo de cometa había previsto, e formando unha nube carregada de dióxido de carbono verdejante con metade do diámetro do Sol. Agora, os telescopios terrestres están impotentes en cuanto Atlas avanca en direcao a Marte a quase 70 km por segundo, escapando de nos avisao a se perder no brilo solar. ¿Por qué ese suposto viajante alienígena está violando todas as normas? Será que ele está desvendando novas leis da física ou encobrindo algo ben máis peculiar? ¿Cuál misterio está se revelando próximo a Marte? Será que alguén aquí na Terra conseguirá descifralo a tempo? Actualmente, 3/Atlas encóntrase a cerca de 2 unidades astronómicas do Sol, o dobro da distancia entre a Terra e nosa estrela, ou aproximadamente 300.000 km de distancia. Neste instante, ele se desloca para dentro a unha impresionante velocidade de 58 km por segundo. Esa rapidez é de difícil comprehensao. Ela supera en máis do que o dobro a velocidade de cualquier planeta do sistema solar. Mercurio, o máis veloz entre eles, orbita a menos de 48 km por segundo. 3/Atlas atravesaría a distancia da Terra a Lua en pouco máis de unha hora, unha viaxem que demandou 3 días dos astronautas da Apolo. Ao se aproximar do perihelio no final de outubro, súa velocidade aumentará aínda máis, atingindo quase 68 km por segundo, limite que desafía os padroes para objetos naturais no interior do sistema solar. Para se ter unha idea, a Parker Solar Probe, o artefato humano máis rápido, chegará a cerca de 200 km por segundo, máis somente após anos de manobras gravitacionais e planejamento meticuloso. A3/Atlas conquista esa velocidade apenas caindo, atraído pela gravidade solar en unha trayectoria hiperbólica. Na escala de magnitude astronómica, 3/Atlas atingiu a magnitude 12. Ese valor, embora técnico, ten implicacoes concretas. As estrelas máis fracas visíveis a olo no estao por volta da magnitude 6. Cada incremento nesa escala representa unha variacao notável. Unha diferenza de 5 magnitudes equivale a unha mudanza de 100 veces no brilo. O salto de magnitude 16 para 12, observado en 3/Atlas, significa aumento de cerca de 40 veces na luminosidade. Aínda así, en seu nivel actual, o cometa continúa invisível para olares desarmados. Somente como telescopio de porte medio e ceus limpos e escuros que astrónomos amadores conseguen avistalo. Para a maioría, trátase de unha mancha espectral, mal distinguível do ruído de fundo. O brilo do cometa vai alén de questoes ópticas. Ele reflete a imensa cuantidade de luz solar espalada por súa coma expansao. O núcleo de 3/Atlas permanece oculto, envolto en unha densa nube de gas e poeira. As estimativas para seu tamano varian de compacto 0,3 km a máis robusto 5,6 km de diámetro. A coma, o envelope luminoso que envolve o núcleo, se estendeu a quase metade do diámetro do Sol. Iso nao é mero truque visual. A coma é unha estrutura física real, con centenas de milares de kilómetros de largura, composta por gelo e poeira vaporizados pelo calor solar. Ela reflete e dispersa a luz do Sol en unha escala rara para esa distancia da estrela, destacando 3/Atlas como unha estecao entre os cometas. Cálculos de trayectoria confirman que 3/Atlas segue camino hiperbólico. El nao está preso ao Sol. Trátase de unha pasagem única pelo sistema solar, sen retorno. Súa aproximacao máis próxima da Terra nao será inferior a 1,8 unidades astronómicas, eliminando cualquier risco de colisao ou detritos. A presa reside en outro lugar, na chance pasajeira de estudar o visitante interestelar en cuanto ele cruza noso sistema, prestes a asumir no ofuscamento solar. Cada medida distancia, velocidade, luminosidade posiciona 3/Atlas ben alén dos padroes comuns de objetos do sistema solar. Os dados desafían comparacoes simples. Como sobrevoo de Marte no horizonte, eses elementos estabelecen a base sólida, fundamentando a narrativa en informacoes concretas e inflexíveis.
Minutos após o pico de Brilo, o banco de dados de observacoes de cometas, o COPS, se encheu de notificacoes. Astrónomos amadores na Australia registraran as primeiras medicoes sinalizadas, detectando aumento de 6 veces na emisión de luz en apenas 2 noites. Sería iso surto genuino ou efeito de dispersao fotométrica en 3 de outubro? 3/diagonal Atlas pasa raspando por Marte a una distancia de cerca de 30 miloes de km perto en termos cósmicos, más ainda ben longe de cualquier zona de perigo para o planeta vermelo ou súas sondas orbitais. A trayectoria do cometa é inexorablemente de saída, marcada por una excentricidade superior a Ese número, aparentemente simples, indica que o objeto está desvinculado. Forasteiro interestelar realizando una única pasajem irreversible pelo sistema solar antes de se perder no veicio profundo. Para a Terra, a aproximacao mínima já ocorreu e pasou, sem chegar abaixo de 1,8 unidades astronómicas. Na práctica, iso representa máis de 270 miloes de km, quase o dobro da distancia ao Sol. Sem detritos, sem ameaca de impacto, sem chuva de meteoros. O único risco é perder os dados que podemos captar en cuanto a oportunidade persiste. Mas esa abertura estáse fechando rápidamente. A medida que 3/diagonal Atlas avanca para dentro, a configuracao de súa rota prejudica os observadores baseados no solo. O ángulo entre o cometa e o Sol, chamado de elongacao solar. A inclinacao solar do cometa diminúe a cada día. Até 21 de outubro, ese ángulo cae abaixo de 30 grados, limite decisivo. A partir de aí, até os telescopios máis sofisticados ten dificultade para detectar o brilo tenue do cometa en medio ao intenso clarao do ceo noturno. Para a maioría dos astrónomos amadores, a oportunidade práctica de observacao termina no inicio de outubro, ben cuando o cometa se aproxima máis de Marte. O cronograma é implacável. O perihelio ocorre en 29 ou 30 de outubro, momento en que o 3/diagonal Atlas pasará a una distancia de 1,36 a 1,4 unidades astronómicas do Sol. Nese instante, súa velocidade atinge o pico de cerca de 68 km por segundo, e súa actividade debe alcancar o auge. No entanto, da perspectiva terrestre, o cometa fica oculto pelo ofuscamento solar, invisível mesmo para os maiores observatorios. Ese período de escuridao, que vai do inicio de outubro até o comeco de novembro, implica que a fase máis intensa da evolucao do cometa acontecerá fora do alcance directo dos solos humanos. Tudo iso é previsto por modelos orbitais, que calculan cada detal da trayectoria do cometa con base en centenas de medicoes. Os dados sao precisos e inquestionáveis. O 3/diagonal Atlas nao retornará. Súa órbita hiperbólica asegura que cuaisquer enigmas nao resolvidos nas próximas semanas ficarao sem solucao por Heracoes. A presa é genuína, mas nao se trata de risco. E sobre a oportunidade rara de observar o objeto de outro sistema estelar en cuanto ele interi con noso Sol e planetas, antes de se afastar para sempre. A única forma de prolongar esa visao agora é pasar o bastao para as sondas já orbitando Marte. Cada unha equipada con seu conjunto de instrumentos e coma chance de registrar parte dese encontro efémero. A corrida por informacoes comecou así que o 3/diagonal Atlas desviou de súa rota prevista. Agendadores de observatorios ao redor do mundo se viran en unha disputa contra o tempo e contra o Sol. Como a curva de luz do cometa subindo de forma abrupta, instalacoes principais activaran protocolos de observacao prioritaria de emergencia. O telescopio espacial Hubble, já superlotado, reservou slot urgente para imagens, capturando frames ultravioleta e óptico en cuanto a coma se expandía. Cada exposicao do HST precisou equilibrar o perigo de saturacao coma demanda por detalles, como as equipes de instrumentos ajustando calibragens en tempo real para acompanar o rápido aumento de brilo do cometa. Logo enseguida, o telescopio espacial James Webb garantiu unha janela rara, aprobada por comité, para espectroscopia en infravermelo medio. En 6 de agosto, o instrumento NIR-SPEC do JWST se fixou na coma, detectando unha proporcao incomún de dióxido de carbono para agua, cerca de 7,6, B máxima da media para cometas do sistema solar. Esa descoberta foi alertada en tempo real ao Centro de Planetas Menores e compartilada en canais privados do Slack,
desencadeando una serie de pedidos por máis análises espectrais. O Observatorio Yemenar Sul, baseado no Chile, foi o próximo a se adaptar, obtendo unha sequencia de imagens ópticas en infravermelo próximo. O campo amplo e a troca rápida do Yemenar permitirán que as equipes rastreasen variacoes sutis na estrutura e na sonar da coma, mesmo como brilo do objeto oscilando de noite para noite. Paralelamente, o SPEREX, o levantador infravermelo de todo o ceo da NASA, modificou o seu ritmo de barredura para capturar vislumbres breves do espectro M volucao do cometa. Embora o SPEREX NAO fose projetado para acompanamento rápido, súa cobertura ampla de comprimentos de onda ofereceu unha base única para monitorar emisoes de voláteis a medida que o cometa atravesella distancias solares variadas. Cada instalacao contribuiu con súas vantagens e limitacoes propias. O HST conseguía resolver detalls finos da coma, mas só en janelas estreitas de tempo. O JWST proporcionaba sensibilidade inigualável no infravermelo, mas o agendamento era apertado como outros salvos de alta prioridade na fila para o mesmo período. A posicao terrestre do Yemenar era restringida por condicoes climáticas e pela reducao da elongacao solar do cometa. Coordenar eses recursos demandou unha sincronía máis típica de exercicios de defensa planetaria do que de trabalos rotineiros con cometas. Directores de observatorios lidaban con demandas de equipes científicas rivais, en cuanto pipelines de dados procesellan e distribuían frames brutos durante a noite. Fios do Slack se encherán de discusoes sobre escolas de filtros e tempos de exposicao, pois cada observacao precisaba ser maximizada. A urgencia foi intensificada pela blackout iminente. Unha vez que o cometa entrase no clarao solar, os telescopios baseados na Terra ficarían cegos por semanas. Os últimos conjuntos de dados utilizáveis, imagens ultravioleta do HST, espectros de dióxido de carbono do JWST, snapshots coloridos do Yemenar, servirían como o registro final da visao terrestre. Como a transferencia para orbitadores de Marte se aproximando, a campana terrestre se transformou en teste de coordenacao global, extraindo cada medica o posíbel de algo que desaparecía. Marte se torna o melor observatorio do sistema solar cuando os telescopios da Terra sao ofuscados pelo Sol. Sondas orbitando o planeta vermelo sao súbitamente incumbidas de rastrear o cometa que nao facía parte de nenun plano inicial. Cada espaconave traz conjunto especializado de ferramentas, e equipes de engeneiros e cientistas corren para se adaptar, reprogramando instrumentos e negociando slats preciosos de observacao. O JRISE, o instrumento de alta resolucao o experimento de imagen científica a bordo do Mars Reconnaissance Orbiter da NASA, conocido como JRISE, destácase pela capacidade de identificar objetos do tamano de unha mesa a partir da órbita. Con resolucao de 0,3 metros por pixel, o JRISE podería, en tese, detectar o núcleo do cometa 3/diagonal Atlas, desde que o brilo de fundo e a geometría de rastreamento sejam favoráveis. No entanto, acompanar o cometa que se desloca a 58 km por segundo, a miloes de kilómetros de distancia, coloca tanto o hardware cuanto o software no limite de súas capacidades. Equipes da Universidade do Arizona e do JPL realizan simulacoes, ajustamos tempos de exposicao e disputam janelas de observacao. O perigo vai alén de simplesmente perder o cometa, ao risco de superexposicao da cámara ou danos aos píxeles caso o Sol entre no campo de visao. A Mars Express da ESA, en órbita desde 2003, conta coma cámara estéreo de alta resolucao, ou HRSC. Esa ferramenta se sobresai en imagens de campo amplo e múltiplos ángulos, perfeita para registrar a extensao completa da coma e da cauda do cometa. Seus filtros de sonar auxilian na distincao entre poeira e gas, en cuanto pares estéreo podem expor estruturas tridimensionais sutis na nube expansao. A equipe de operacoes do HRSC, na alemana, colabora con astrónomos baseados en solo para sincronizar exposicoes no momento en que o 3/diagonal Atlas atravesa o plano orbital de Marte máis próximo. O Trace Gas Orbiter da missao ExoMars, ou TGO, transporta o CASSIS, o sistema de imagen colorida e estéreo superficial, alén do NOMAD, conjunto de espectrómetros projetado para captar gases atmosféricos fracos. O CASSIS, voltado originalmente para a geología marciana, pode ser redireccionado para fotografar a coma do cometa en diversas faixas de sonar. Súa velocidade de captura permite monitorar variacoes de brilo e forma durante o único sobrevoo.
O NOMADE afinado para identificar gases residuais como CO2, H2O e orgánicos raros. Ao apontar seus espectrómetros para o 3/Atlas, os cientistas buscan validar os níveis elevados de CO2 inicialmente notados pelo JWST e procurar por asinaturas químicas inéditas en cometas do sistema solar. A missão MAVEN da NASA contribuí como unha visão alternativa, por medio de seu espectrógrafo ultravioleta de imagen. Ele sintoniza emissões de oxígeno e carbono atómicos, en cuanto instrumentos de plasma avaliama a interacao do vento solar como jato do cometa. Os dados do MAVEN poden esclarecer se o brillo verde dá como resulta de oxígeno atómico ou mecanismos máis peculiares. Súa órbita, pensada para sondar a atmósfera superior de Marte, a posiciona idealmente para registrar a pasaxem do cometa sob varios ángulos. Centros de operacoes de missões no SEUA e na Europa realizan reunións de emergencia, avaliando os perigos de desviar instrumentos da ciencia rotineira en Marte. Cada intervalo de observacao envolve negociacoes entre engeneiros, investigadores principais e gerentes de proxecto. Os protocolos de seguranza sao rigorosos, cámeras debem se esquivar da luz solar direta, espectrómetros exigen calibracao precisa, e modelos de risco de poeira precisan ser verificados. En ocasiones, actualizacoes de software sao enviadas de última hora para activar modos de rastreio innovadores ou contornar límites de seguranza padrao. Nenun orbitador isolado consegue registrar a narrativa completa do 3/Atlas. Conjuntamente, esa formacao internacional cría o observatorio sintético, unindo imagens, espectroscopia e medicoes de plasma a través de órbitas e fusos horarios. A creatividade reside nao apenas nos equipamentos, mas na coordenacao veloz de equipes que, até pouco, desconecíame ese cometa. En cuanto a perspectiva da Terra se enfraquece, a tarefa de desvendar o visitante interestelar recaí sobre eses solos robóticos en Marte. Cada deles preparado para coletar informacoes que poden transformar nos avisao sobre cometas e a composica ou química de corpos vindos de fora do sistema solar. A sonar na coma de cometa representa unha impresa o digital química, moldada pela luz solar e pelos gelos voláteis que evaporan de seu núcleo. En setembro, o 3/Atlas surpreendeu os astrónomos ao alterar súa coma de vermelo apagado para verde vibrante. Unha mudanza que indicaba algo fora do común ocorrendo no coracao de súa envolvente expansao. O tamano imenso da coma era difícil de conceber, estendéndose por quase metade do diámetro do Sol, máis de 600.000 km de largura. Iso nao era ilusao fotográfica nemerro de Esposicao. O fulgor verde era auténtico e clamaba por unha justificativa. De modo tradicional, cometas verdes deben súa tonalidade ao carbono diatómico C2, que floreste nas bandas do cisne próximas a 510 nm ao ser atingido pela luz solar. Contudo, a medida que espectroscopistas analizaban dados do Yemenar, VLT e JWST, as linas de emissao esperadas de C2 estaban ausentes. Sen bandas do cisne, sen traco da asinatura clásica de carbono, mesmo como aumento da luminosidade da coma. En vez diso, os espectros indicaban agente diferente. As leituras de agosto do JWST mostraran unha razao CO2 para H2O de cerca de 7,6, valor excepcional ben superior a maioría dos cometas do sistema solar, onde a agua geralmente prevalece. Esa descoberta direccionou o foco para o oxígeno atómico, en particular a emissao prohibida o IM5. 577 angstroms. Esa lina verde surge cuando a luz solar e eléctrons energéticos disocian moléculas de CO2 e H2O, liberando átomos de oxígeno que emiten fotons verdes ao retornaren de estado metaestável. Na coma densa e rica en CO2 do 3/Atlas, o ultravioleta solar e fotoeléctrons funcionan como catalizadores, convertendo a área en unha usina de emissao verde OI. Experimentos laboratoriais e estudos previos de cometas respaldame esa hipótese. No entanto, o mecanismo do 2/Atlas eleva ese proceso a níveis inéditos. Mesmo a 2 unidades astronómicas do Sol, as condicoes favorecen que esa dinámica prevaleca, superando o continuo de poeira dispersa e gerando o brillo verde fantasmagórico que agora caracteriza a apariencia do cometa. Outras hipóteses foran examinadas. Equipes investigaran a fluorescencia de CO, a dispersao de poeira e efeitos plasmáticos raros. Contudo,
A ausencia de CEO e o espectro de poeira inalterado tornara mesas opcoes improbáveis. O debate se desenrolou en tempo real, con cientistas compartilando espectros brutos e roteiros de calibracao, analizando cada novo lote de dados en busca de vestigios de C2 ou outras cadeas de carbono. Aínda así, o consenso se firmou no oxígeno atómico como o principal responsável. O momento era convincente, a fase verde surgiu exactamente cuando a emisión de CO2 aumentou e o cometa ultrapasou o limite onde a radiacao UV solar pode decompor moléculas na coma en expansao. A doutora Lena Sato, espectroscopista principal da equipe do JWST, comparou o desafío a perseguir o M-albo en movimento como unha personalidade mutável. Cada espectro registraba o M-sistema en transformacao, onde reacoes químicas e principios físicos se entrelacaban en unha escala pouco observada. A falta de C2 nao representou unha derrota, mas unha indicacao de que o 2/diagonal Atlas seguía padroes distintos dos cometas do sistema solar. O brilo verde se tornou súa marca registrada, o M sinal da química interestelar e da formacao ancestral en bercarios de estrelas distantes. O enigma persiste. Coma evolucao da coma e os orbitadores de Marte se preparando para novas observacoes, acacada por linas espectrais definitivas de C2 ou algo máis exótico a banca. Cada medicao pode esclarecer se o 2/diagonal Atlas e apenas o M cometa levado ao extremo ou o M arauto de misterios oriundos alén da vicinanca solar. A próxima indagacao, como esa química influencia a estrutura do cometa? É o que a anticauda pode revelar sobre as forcas que moldan ese visitante alienígena. Unha faixa solar corta a coma do 2/diagonal Atlas, contrariando a imagen clásica de unha cauda cometaria. En vez de se estender para longe do Sol, esa anticauda aponta directamente para ele, visível tanto en imagens double cuanto en telescopios terrestres. A explicacao habitual, o M-truque de projecao ao cruzar o plano orbital do cometa pela Terra, nao se aplica. A geometría está desalinada, e a durabilidade da anticauda por semanas suxere unha origen máis profunda. Físicos de plasma e dinamistas concentráranse nos aspectos mecánicos. O 2/diagonal Atlas é regido pelo dióxido de carbono, nao pela agua, e súa eje cao de gases é altamente irregular. A luz solar incide no núcleo en ángulo acentuado, impulsionando jatos de gas e poeira, principalmente do lado voltado para o Sol. Esa actividade asimétrica lanca graos de poeira maiores para fora, mas de forma nao uniforme. Os jatos máis intensos surgen onde a insolacao é máxima, estendendo unha lina de neve máis para o Sol do que en cometas comuns. Os graos ejetados ao longo dese ixos ao maiores e máis lentos, resistindo a presa ao de radiacao e ao calor por períodos prolongados. O resultado é unha anticauda física genuína, o M-arco de graos masivos que perdura por decenas de milares de kilómetros antes de se sublimaren por completo. Modelos apontan que eses graos meden pelo menos 10 microns de diámetro, pesados o suficiente para enfrentar o vento solar e manter a traxectoria Sandward. Súa longevidade depende do tamano e da composicao. Embora o gelo de dióxido de carbono se disipe rapidamente, graos misturados con materiais máis escuros e menos voláteis sobreviven tempo suficiente para formar a estrutura observada. O brilo da anticauda diminúe exponencialmente ao longo de seu eixo, alinándose ao esperado cuando os graos sao destruídos gradualmente pela luz solar, e nao apenas dispersos pelo vacuo. Forcas electromagnéticas complican o cuadro. A medida que a coma se expande, tórnase o M laboratorio para interacoes plasmáticas. Graos de poeira carregados interagen como vento solar e o fluxo do cometa, gerando correntes estreitas e picos que distorcen a anticauda. No entanto, para o 2/diagonal Atlas, a principal característica Sandward resulta da sobrevivencia dos graos e jatos anisotrópicos, nao de efeitos plasmáticos exóticos. A cauda iónica, moldada pelo campo magnético interplanetario, aponta para longe do Sol como previsto, nítidamente separada do camino da anticauda. Algúns especularan sobre origens nao naturais, estruturas artificiais, plasma autoorganizado, até tecnología interestelar, mas os dados refutan esas ideas. Todas as feicoes se encuadran na física cometaria conecida, embora esticada aos limites pela química e actividade únicas do cometa. O Dr. Rafael Ortiz, físico de plasma da campana de orbitadores de Marte, resume: se busca evidencia do extraordinario, elimine o ordinario primeiro.
Até agora, a anticauda e testemuno mecánico natural. O verdadeiro exame aínda virá. En cuanto o 2/diagonal Atlas contorna o Sol e os orbitadores de Marte coletan dados, simulaco es de tamano de graos, anisotropia de jatos e acoplamento plasmático enfrentará o seu teste máis rigoroso. Se a anticauda se disipar ou fragmentar conforme previsto para graos impulsionados por dióxido de carbono, a hipótese natural se fortalece. Caso contrario, unha física inédita pode emergir. Após o perihelio, o 2/diagonal Atlas adentra súa fase máis imprevisível, o modo os especialistas se dividen en grupos, cada como unha perspectiva distinta sobre o que virá a seguir. Algúns prevén declinio gradual, como brilo diminuindo a medida que os gelos instáveis se esgotan e a coma se contrai, restando apenas resquicio tenue que vagará para longe. Outros alertan para último surto luminoso, aumento repentino de intensidade provocado por bolsos frescos de dióxido de carbono ou pelo colapso abrupto do núcleo, similar ao destino de cometas que se fragmentaran sopa presa ao solar. Unha terceira opca paira en todas as avaliacoes dos dinamicistas. Desintegra cao. Caso o núcleo seja tao poroso e rachado cuanto súa actividade errática indica, o perihelio pode significar súa ruptura, espalando pedacos que elevarían brevemente a curva de luz antes de se disiparen no veicio. A doutora Mara Valente, dinamicista de cometas que acompana o fenómeno, cualifica as próximas semanas como teste de estrese para todas as teorías sobre viajantes interestelares. As simulacoes de súa equipe delinean decenas de escenarios, cada ligado a indicadores precisos. Declinio suave na luminosidade sugere mera liberacao de gases. Saltos irregulares ou quedas bruscas poden indicar fragmentacao. Unha coma verde persistente após o perihelio apontaria para reservas profundas de gelo rico en dióxido de carbono, en cuanto unha mudanza rápida de sonar para vermelo ou azul revelaría o esgotamento desas camadas voláteis. Os desdobramentos vao alén do destino de único cometa. O 32/diagonal Atlas é unha sonda oriunda de outro sistema estelar, transportando química e estrutura formadas en vercario remoto. Seu comportamento desafía os límites da física cometaria, mostrando como os gelos profundos resisten a viajem interestelar, como poeira e gas interagen como vento solar, e se nosos modelos conseguen prever os ciclos de vida de objetos que pasan miloes de anos entre estrelas. Cada resultado apagao, explosa ou pedacos alimenta dados nos modelos de defensa planetaria, aprimorando a forma como monitoramos e interpretamos novas chegadas que día poderían representar unha ameaca concreta. Ideas especulativas, de sondas artificiais a plasma vivo, continuam a margen. Até o momento, non há evidencias que as sustenten, mas o método científico exige atencao constante. Toda anomalía debe ser verificada contra explicacoes naturais antes de recorrer ao extraordinario. O sobrevoo de Marte e a janela do perihelio forman laboratorio inédito, onde previsões de modelos poden ser confrontadas con eventos reais e onde os límites entre o conocido e o posíbel sao examinados en tempo real. Marcos cruciais já están marcados nas agendas. Lancamentos de dados da sonda de Marte no inicio de outubro, perihelio en 29 e 30 de outubro, e o retorno das observacoes terrestres en novembro. As próximas semanas determinará o quais modelos resisten e quais precisan ser reformulados. Por enquanto, a saga do 32/diagonal Atlas e experimento vivo se desenrolando a velocidades interestelares. Con cada nova observacao, surge a oportunidade de vislumbrar a física de mundos alén do noso. Mesmo como os instrumentos máis avancados, certos visitantes cósmicos deixan máis enigmas do que resolucoes.